Eu son o ferrador da Bañoca, Pepe de Alfonso, conocido por Pepe de Alfonso. Meu pai era ferrador. Eu son o ferrador da Bañoca, Pepe de Alfonso, conocido por Pepe de Alfonso. Meu pai era ferrador, teño un fillo ferrador, e, bueno, agora xa parei de ferrar, só lle amañas aos... Era ferrador, teño un fillo ferrador, e, bueno, agora xa parei de ferrar, só lle amañas aos amigos, era máis. Toda a vida tuve que fazer isto, porque, claro, outra cousa non me gustou moito. Temos 6 vacas e 2 terneros, cabalos 3. Ai, ao bruxer as vacas, porque debeu ser que xa de cativa me puñaron nelas. Temos 6 vacas e 2 terneros, cabalos 3. Ai, ao bruxer as vacas, porque debeu ser que xa de cativa me puñaron nelas. As vacas ferráronse dende hai 10 anos, foron cando empezaron a parar de ferrarse. As vacas ferráronse dende hai 10 anos, foron cando empezaron a parar de ferrarse. Empezaron a deixar de traballar con elas, por aí. Agora vamos a arreglar as patas de atrás, que están moi mal das pés. E hai que facerlle os pés, porque senón... Entonces agora non se ferra máis que fanselle os pés, algunha que coxe e tal, además. Antes a deixar de traballar con elas, por aí. Agora vamos a arreglar as patas de atrás, que están moi mal das pés. E hai que facerlle os pés, porque senón... Entonces agora non se ferra máis que fanselle os pés, algunha que coxe e tal, además. Hai que facerlle os pés, porque senón... Entonces agora non se ferra máis que fanselle os pés, algunha que coxe e tal, además. Antes ferrábanse todas as vacas de traballo, cando se traballaba co carro. Había que ferralas. Ben, antes ferrábanse todas as vacas de traballo, cando se traballaba co carro. Había que ferralas. Ben, ben. Bueno, ben. Nunca entrou eu. Si, ben. Bueno, ben. Nunca entrou eu. Si, non tens que levar todo liado. Bueno, quita. Non tens que levar todo liado. Bueno, quita. Eu parece-me que xa me meteron a limpar falando mal na merda nos pés das vacas. Eu parece-me que xa me meteron a limpar falando mal na merda nos pés das vacas. Debía ter 12 ou 13 anos, porque daquela non se traían deberes da escola. E viña para aquí, para a xunta dele. Debía ter 12 ou 13 anos, porque daquela non se traían deberes da escola. E viña para aquí, para a xunta dele. Limpaba, quitaba ferraduras, tal. Cando saín da escola xa me puxen a axudar. Vamos a levantar, para poder... Limpaba, quitaba ferraduras, tal. Cando saín da escola xa me puxen a axudar. Vamos a levantar, para poder coller os pés. Isto chamanse as cinchas. Isto é antigo, Para coller os pés. Isto chamanse as cinchas. Isto é antigo, Hai que ter Quanto pesava a vaca? 500 quilos? Son máis, ó. Xa máis. Pesará 700, ó, por aí. Canto? 7. Ese ben os pés. Tamén eu tuve que facer. Eu antes facía todo aquí. Viñame 7. Ese ben os pés. Tamén eu tuve que facer. Eu antes facía todo aquí. Eu levantábame pola mañá da cama e cando baixaba para baixo a mellor había 5 ou 6 cabalos presos por aí. Ou 3 ou 4 vacas. Para arreglar os pés, para facer...
Había que petar todo o día, de sol a sol. Ferrei máis cabalos e vacas que... Isto chamase puxavante, facese todo con isto. E agora, para ser máis cómodo, como vou vello, ou vou un pouco usado, agora fago con isto. Eu levantábame pola mañá da cama, e cando baixaba para baixo, a mellor había 5 ou 6 cabalos presos por aí. Ou 3 ou 4 vacas. Para arreglar pés, para fazer... Había que petar todo o día, de sol a sol. Ferrei máis cabalos e vacas que vacas. Para arreglar pés, para fazer... Había que petar todo o día, de sol a sol. Ferrei máis cabalos e vacas que... Isto chamase puxavante, facese todo con isto. E agora, para ser máis cómodo, como vou vello, ou vou un pouco usado, agora fago con isto. Ou vou un pouco usado, agora fago con isto. Non lle quitas nada no lado? Bueno, vamos moldear a ferradura a vaca. Non lle quitas nada no lado? Bueno, vamos moldear a ferradura a vaca. Non lle quitas nada no lado? Bueno, vamos moldear a ferradura a vaca. Agora isto vai polo medio da uña e hai que virala. E va. E va. Ti ben te acordas cando as vacas diante falaban os enteiros e estás poñendo da uña de fora na máis? Xa. Por que era iso? Pouco traballaba. Oh, já está. Puxa! Puxa! Xa. A veces veñen dous. Pouco traballaba. Oh, já está. Puxa! Puxa! Xa. A veces veñen dous. Non queres pasar con a forfamenta. Bueno, este xa está. Hai que poñerlle outra ferradura no outro. Aí vai. Dous. Non queres pasar con a forfamenta. Bueno, este xa está. Hai que poñerlle outra ferradura no outro. Aí vai a vaca ferrada. Canto é, Pepe? Cajará. No, está por lá. Atrás. Non quero lavar. Ven, bonita, vente, a ver se andas mellor, vente. Vente. Ainda por cima máis. No. Ven tocar o foco, vente. Toma. Atrás. Non quero lavar. Ven, bonita, vente, a ver se andas mellor, vente. Vente. Ainda por cima máis. No. Ven tocar o foco, vente. Andas mellor, vente. Vente. Ainda por cima máis. No. Ven tocar o foco, vente. Toma, ven. Bueno. Toma, ven. Bueno. O meu fillo ainda estou ontes aquí, pero o meu fillo ferro por aquí, vive na Jándara, anda toda a zona de Covas, Ferrol, Meirás, vai hasta Lú, vai a Viveiro, vai a Ortigueira, toda a zona de Covas, Ferrol, Meirás, vai hasta Lú, vai a Viveiro, vai a Ortigueira, anda ao contorno este, de 100 e pico kilómetros a Badín. Ele ten un coche, ten unha Ford Torneo chea, que non lle colle máis. Anda ao contorno este, de 100 e pico kilómetros a Badín. Ele ten un coche, ten unha Ford Torneo chea, que non lle colle máis. Eso ferra o que se chama ferrar a fuego, case sempre. Eu tamén o fago, pero como agora non traballo, mas eso ferra o que se chama ferrar a fuego, case sempre. Eu tamén o fago, pero como agora non traballo, isto ten un forno, e mete as ferraduras en quente. Rebaixa o pé ao cabalo, despois isto ten un forno, e mete as ferraduras en quente.
rebaixa o pé ao cabalo, despois pousa en quente e queda completamente axustado ao pé. Eu fixen as ferraduras moito tempo, pero empezaron a vir as de fábrica, e entón o brazo cansa, fago así, estálamo por todos os lados. Empezaron a vir as de fábrica, e entón o brazo cansa, fago así, estálamo por todos os lados. Despois en frío hai que pasalas para baixo. Despois en frío hai que pasalas para baixo. Hai que pasar as clavadeiras co botador. Isto fixen moitos anos, 40 anos polo menos. Isto fixen moitos anos, 40 anos polo menos. Xa se vai sabendo para que é, Xa se vai sabendo para que é, Agora hai que modelar e listo. Xa o facía meu pai. Isto é de genética. A vaca leva dúas. Burrico, isto é de genética. A vaca leva dúas. Burrico son alargadas e pequeniñas. Cabalo medianiño. Non é grande, ni é pequeno, un tipo de cabalo dos que hai agora, dos mallorquís que hai agora, que aquí agora cabalo do país hai pouco, todo é correr, correr e correr. A rapa das bestas, agora vais, sí, os chavalos van, pero van os cabalos, vos non van a currar aos cabalos. Hai 4 ou 5 aficionados, pero a como foi a rapa das bestas que iban de todos os lados, axudabanles a meterlas no curro, esa cousa. Van e meten unhas poucas, pero non meten ni mitad. Xa non há, porque os cabalos non dá nada. Os cabalos, os potros do monte hai 15 anos valían a 30.000 e 35.000 pesetas. Agora un potro do monte hai non 50 euros. E esa xente xa ten que ser bo. Porque un potro da Caico son alargadas e pequeniñas. Cabalo medianiño. Non é grande, ni é pequeno, un tipo de cabalo dos que hai agora, dos mallorquís que hai agora, que aquí agora cabalo do país hai pouco, todo é correr, correr e correr. Dos que hai agora, dos mallorquís que hai agora, que aquí agora cabalo do país hai pouco, todo é correr, correr e correr. A rapa das bestas, agora vais, sí, os chavalos van, pero van os cabalos, vos non van a currar aos cabalos. A rapa das bestas, agora vais, sí, os chavalos van, pero van os cabalos, vos non van a currar aos cabalos. Hai 4 ou 5 aficionados, pero a como foi a rapa das bestas que iban de todos os lados, axudabanles a meterlas no curro. Hai 4 ou 5 aficionados, pero a como foi a rapa das bestas que iban de todos os lados, axudabanles a meterlas no curro, esa cousa. Van e meten unhas poucas, pero non meten ni mitad. Xa non há, porque os cabalos non dá nada. Os cabalos, os potros do monte hai 15 anos valían a 30.000 e 35.000 pesetas. No curro, esa cousa. Van e meten unhas poucas, pero non meten ni mitad. Xa non há, porque os cabalos non dá nada. Os cabalos, os potros do monte hai 15 anos valían a 30.000 e 35.000 pesetas. Porque os cabalos non dá nada. Os cabalos, os potros do monte hai 15 anos valían a 30.000 e 35.000 pesetas. Agora un potro do monte hai non 50 euros. E esa xente xa ten que ser bo. Porque un potro de pesetas. Agora un potro do monte hai non 50 euros. E esa xente xa ten que ser bo.
para con poltro da casa, chámolle da casa, dunha besta da casa, que sea boa, que teña 150 kilos, que che dá. Poltro da casa, chámolle da casa, dunha besta da casa, que sea boa, que teña 150 kilos, que che dá. A ver, ó, que xa arranquei unha ferradura. Tu queres preparar logo para a carreira, non? A ver, ó, que xa arranquei unha ferradura. Tu queres preparar logo para a carreira, non? Que hai aquí. O 17 de agosto, a ver se mallamos aí un pouco. Pasa que, claro, levar aluminio se aguanta un pouco. Vamos a poñer unhas de ferro para que te aguanten a campaña. Pasa que non se lastimaré el en ti, que ainda deixas unha muller viúda. Non vexe nada no teu estes días. Non houve moito tempo. Bueno, vamos a ver. Empezarei por ese aquí, que lle quitacho a ver. Este traballo o vin desde que nacín, era meu abuelo e meu pai. Non, que hai aquí. O 17 de agosto, a ver se mallamos aí un pouco. Pasa que, claro, levar aluminio se aguanta un pouco. Vamos a poñer unhas de ferro para que te aguanten a campaña. Pasa que non se lastimaré el en ti, que ainda deixas un pouco. Vamos a poñer unhas de ferro para que te aguanten a campaña. Pasa que non se lastimaré el en ti, que ainda deixas unha muller viúda. Deixas unha muller viúda. Non vexe nada no teu estes días. Non houve moito tempo. Bueno, vamos a ver. Non vexe nada no teu estes días. Non houve moito tempo. Bueno, vamos a ver. Empezarei por ese aquí, que lle quitacho a ver. Este traballo o vin desde que nacín, era meu abuelo e meu pai. E desde que fixo o servicio militar, isto de estar abaixo mando, nunca estuvera, entonces empecé aquí con el, e meu pai. E desde que fixo o servicio militar, isto de estar abaixo mando, nunca estuvera, entonces empecé aquí con el. Non me entraba moito, pero desde que estuve baixo outros mandos e tal, é que, bueno, tampouco había moito donde escoller, e empecé con el, e, bueno, puslle fundando, en canto non tes carné en que moverte, traballabas moito máis aquí na casa, e facías o traballo aquí na casa. Empecé con el, e, bueno, puslle fundando, en canto non tes carné en que moverte, traballabas moito máis aquí na casa, e facías o traballo aquí na casa. E, pois, que saquei o carné, pois, fomos empezando, e hasta hoxe. O que máis se usa a nivel general nun 95% é ferro, e lle pos uns taquiños a maioría, porque senón no asfalto, como vistis aí como andabais, non paran, resbalan, podes caer fácil. Se lles pon uns taquiños cónicos de tusteno, aquí na casa, e pois que saquei o carné, pois fomos empezando, e hasta hoxe. O que máis se usa a nivel general nun 95% é ferro, lle pos uns taquiños a maioría, porque senón no asfalto, como vistis aí como andabais, non paran, resbalan, podes caer fácil. Se lles pon uns taquiños cónicos de tusteno, se aí como andabais, non paran, resbalan, podes caer fácil. Se lles pon uns taquiños cónicos de tusteno, entonces aguantan na carretera, pero ese é o típico, o sea, o que lle fixen este cabalo é unha cousa normal. Despois hai moitas cousas, cabalos que teñan problemas ou algo desos fan cousas adicionales, pero xa é cabalos con problemas. Cabalos que teñan problemas ou algo desos fan cousas adicionales, pero xa é cabalos con problemas. Listo, aí che vai. Ok, van 50 euros. Listo, aí che vai. Ok, van 50 euros. Eu vivo desto, joder. A ver que te suelto daqui xa. Eu vivo desto, joder. A ver que te suelto daqui xa. Xa aguanta aquí para subir, para que non se gire. Non.
Se aguanta aquí para subir, para que non se gire. No. Bueno, salud, Bueno, veña. Xa pagarei. Sí. Bueno, salud, Bueno, veña. Xa pagarei. Sí. Que eu vivo deso, que xa pagarei. Venga. Eu vivo prácticamente no coche. Eu vivo prácticamente no coche, todo de traballo, todo no, pero o máis esencial o suelo ter montado no coche, o que necesito, todo de traballo, todo no, pero o máis esencial o suelo ter montado no coche, o que necesito. Hai máis cousas que se poden montar máis cousas, pero bueno, te montas en moito diñeiro e aquí lle sacas ao mellor un mínimo. Hai máis cousas que se poden montar máis cousas, pero bueno, te montas en moito diñeiro e aquí lle sacas ao mellor un mínimo para un traballo moi exclusivo. O que tens que ter de uso general é no que traballas ti, non sirve de nada ter unha cousa que aquí non uses. Hai que ir tocar ao outro lado, Este galo leva unhas destas de aluminio, non é a mellor a adecuada. Hai que ir tocar ao outro lado, Este galo leva unhas destas de aluminio, non é a mellor a adecuada para aquí, para asfalto. Se te metes un freador de aluminio un pouco de gran calidad, xa te metes en bastante diñeiro. Estas, bueno, en relación calidad-precio, as vas usando. Traballei sempre nos cabalos, casi sempre. Empecé nas vacas, chupei moitas vacas, pero claro, as vacas foron a menos, as granxas se montaron en grande, e me tirei aos cabalos e estou cos cabalos. Fai algunha para aquí, para asfalto. Se te metes un freador de aluminio un pouco de gran calidad, xa te metes en bastante diñeiro. Estas, bueno, en relación calidad-precio, as vas usando. Traballei sempre nos cabalos, casi sempre. Empecé nas vacas, chupei moitas vacas, pero claro, as vacas foron a menos, as granxas se montaron en grande, e me tirei aos cabalos e estou cos cabalos. En bastante diñeiro. Estas, bueno, en relación calidad-precio, as vas usando. Traballei sempre nos cabalos, casi sempre. Empecé nas vacas, chupei moitas vacas, pero claro, as vacas foron a menos, as granxas se montaron en grande, e me tirei aos cabalos e estou cos cabalos. Moitas vacas, pero claro, as vacas foron a menos, as granxas se montaron en grande, e me tirei aos cabalos e estou cos cabalos. Fai algunha vaca, pero puf, un orzobano mellor. Un traballo un pouco duro, jodido, levas golpes, estás con problemas. Fai algunha vaca, pero puf, un orzobano mellor. Un traballo un pouco duro, jodido, levas golpes, estás con problemas de espalda, de musculación, de tendós e eso, e che vai pasando factura, pero bueno. Outros traballos che pasan outra con problemas de espalda, de musculación, de tendós e eso, e che vai pasando factura, pero bueno. Outros traballos che pasan outra cousa, e todo ten o seu bon e o seu malo. Si, eres o teu jefe, e moitos te dicen que traballas cando queres, pero tes que ir ou debes de ir, senón tamén hai máis xente, non son o solo, e entonces estamos para todo. Sabe, dá. Outra cousa, todo ten o seu bon e o seu malo. Si, eres o teu jefe, e moitos te dicen que traballas cando queres, pero tes que ir ou debes de ir, senón tamén hai máis xente, non son o solo, e entonces estamos para todo. Sabe, dá. Ou debes de ir, senón tamén hai máis xente, non son o solo, e entonces estamos para todo. Sabe, dá. Ten que ter aquí unha garrapata, me cago na... A ver, que te teño que quitar, A ver, ten que ter aquí unha garrapata, me cago na... A ver, que te teño que quitar, Ai, come, o potro come-se ben, Ben. Mellor que o porco. A min, polo menos. Ai, come, o potro come-se ben, Ben. Mellor que o porco. A min, polo menos. Os potro, además, según os médicos, é moi boa carne. Ti acordaste cando facían as... Ti acordaste cando facían as fouciñas,
e nos raños, e nos gradós, e nos arados, era ferreiro. A tua mãe alumbrando com a luz de carbono. E nas fouciñas, e nos raños, e nos gradós, e nos arados, era ferreiro. A tua mãe alumbrando com a luz de carbono. Claro. É empatando. Claro. Traballaban da noite, hasta as 12 da noite traballaban, me gano un día. Não havia nada. Nada. E despois empecé, pero de ferreiro nada. De ferreiro somalismo. E despois veo este que non sabe nada tampouco. Nada de ferreiro pouco. Não é o queixo, não é o queixo. Este é ferrador. Este já sabe um pouquinho mais. Cando empezou a ferrar. É Claro, empatando. claro. Traballaban da noite, hasta as 12 da noite traballaban, me gano un día. Não havia nada. Nada. E despois empecé, pero de ferreiro nada. De ferreiro somalismo. E despois empecé, pero de ferreiro nada. De ferreiro somalismo. E despois veo este que non sabe nada tampouco. Nada de ferreiro pouco. Não é o queixo, não é o queixo. Este é ferrador. Este já sabe um pouquinho mais. Cando empezou, despois veo este que non sabe nada tampouco. Nada de ferreiro pouco. Não é o queixo, não é o queixo. Este é ferrador. Este já sabe um pouquinho mais. Cando empezou a ferrar, dixen eu aí a señora, dixen eu, Nando nunca ferradura. É moi bom. Empezou a ferrar, dixen eu aí a señora, dixen eu, Nando nunca ferradura. É moi bom. Dixen, Moi descaminhado. ela por qué? Porque non ten nin idea. Pero empezou aí, Tamén quería. Moi descaminhado. dixen, ela por qué? Porque non ten nin idea. Pero empezou aí, Tamén querías que o primeiro día. Tamén levaba moito guillón. empezou aí diante a casa, deixaba de ferrar e ia dicindo algo á miña maneira. Querías que o primeiro día. Tamén levaba moito guillón. Empezou aí diante a casa, deixaba de ferrar e ia dicindo algo á miña maneira e tal. Sí, como os berros tamén. E despois andaba á miña sombra, e dixen, nada,